día a todos e todas na Televisión Negros, a televisión que fala como nós. Con este programa imos comenzar unha miniserie formada por varios documentais informativos que forman parte da nosa historia, a Idade Media e Sotomayor. Emitimos os na nosa biblioteca, xa que esta é o noso centro de operacións. Nela preparamos as investigacións, buscamos información, solicitamos fondos, etc. Na Televisión Negros imos apostar polo desenvolvemento da nosa lingua. Ensinaremos vos retazos da nosa cultura, literatura, historias, tradicións. Tentaremos actuar como antídoto contra o pesimismo, contra o silencio, contra a tristura e contra o esquecemento. Este curso retomamos o noso proxecto do centro, xa que todo, como todos e todas saberedes, o curso pasado tivemos que interrumpilo por mor da COVID-19, un virus que parou o mundo e que fixo e está a facer moito dano e causando moita dor. Por eso, dende aquí, queremos enviar unha mensaxe de agarimo e apoio a todas e todos aqueles que, desgrazadamente, estades a sufrir con esta enfermidade, desexando de corazón que todo isto remate. Comenzamos a reportaxe. Estade moi atentas e atentos, xa que ides coñecer unha parte importantísima da nosa historia e da historia de Galicia durante a Idade Media. Así que, preparados para viaxar a Idade Media? Pois alá vamos, adentro vídeo. Capítulo 1. Historia do Castelo de Soutomaior. Onde está situado o Castelo de Soutomaior? Está situado na parroquia San Salvador de Soutomaior, no concello do mesmo nome. Dun lado do recinto, sitúase preto da costa, pero a tempo protegido das invasións marítimas de normandos. Turcos e piratas erixiron as rocas, a 119 metros sobre o nivel do mar, o fondo da ría de Vigo. Do outro lado, permitía controlar as comunicacións entre norte e sur, e dominaba o val do río Verduxo desde a súa confluencia co Itabén, ata a desembocadura. O solo sobre o que se asenta é, ademais, rico para o cultivo, o que, unido co emprazamento, con fins estratégicos e defensivos, o convertía en idóneo para señorar o feudo. A súa orixe. A orixe da fortaleza remonta ao reinado de Afonso VII, cando foi construído por orde de Paio Méndez o Rei. Unha estructura militar e defensiva nun lugar estratégico de Soutomaior. A primeira etapa do castelo, data século XII, era unha construción austera. Era unha fortaleza militar, que nun principio só contaba cun patio de armas, cunha torre de tamaño medio e cunha muralla defensiva cunha soa liña que a rodeaba. Era moito foi feito en sillería e mampostería, adaptándose ao relevo do lugar. As pedras teñen marcas, cada canteiro tiña a súa. Polo tanto, o castelo de Soutomaior era un castelo medieval. Foi lugar de orixe, centro de poder dunha das linaxes máis significativas da Galicia medieval, a linaxe do Soutomaior, primeiro apelido empregado por Paio Méndez o Rei. Tiña tres ramas, o Soutomaior de Tui, o Soutomaior de Lantaño e Rianxo, e os García Sarmiento e Soutomaior, instalados en Salvaterra do Miño. Baixa Idade Media. Nesta época, o Soutomaior participaron como personaxes protagonistas a maioría de acontecimentos tanto políticos como sociais en Galicia. A guerra civil entre Pedro I de Castela e Enrique III estiveron presentes nas guerras con Portugal e nos múltiples enfrentamentos entre os bispados de Tui e Santiago de Compostela. Os séculos XIV e XV foron moi difíciles para a poboación galega debido ás malas colleitas, adversidades climatolóxicas, a fame e non nos olvidemos da peste negra, que en 1348 decimou a poboación galega. Neste período tamén decae a peregrinación a Santiago. Todo isto vai xerar unha serie de conflictos que no século XV van desembocar nunhas primeiras e máis importantes guerras entre xenerais de Europa. As guerras irmandiñas. Os irmandiños defendían os intereses comuns dos cidadáns fronte aos abusos dos señores feudais. O castelo de Soutomaior tamén vai sufrir os ataques dos irmandiños na Segunda Guerra Irmandiña. Este vai ser reconstruído por Pedro Álvarez de Soutomaior. Aproveitando que Pedro Madruga
estaba preso en Castela, o arzobispo de Santiago, Alonso II de Fonseca de Ulloa, construyó el Castelo de Castriza, no Castelo de Peneda, en 1477, con fin de controlar el Castelo de Sotomayor de Andealín. O castelo destruido en la revuelta campesina de los Irmandiños fue erigido de nuevo por Pedro Madruga cara o 1467 y adaptado para o emprego de armas de fuego que arcabuces robados a un barco holandés en Vigo e falconetes traídos dende Portugal. Con súa reconstrucción, o castelo pasou a ter torre de homenaxe máis alta para facela inexpugnável, dobre muralla, defensivas cos matacáns e troneiras, foso, construcción adaptada para vivir nela e patio de armas. Como escribió o cronista de Vasco da Ponte, o arcebispo construía a súa fortaleza nas barbas de Sotomayor, con claras intencións de debilitar e tomar o castelo. Castrizán era unha fortaleza medieval de asedio, unha fortificación de carácter ofensivo pola súa proximidade a Sotomayor e a súa posición de dominio en altura. Unha vez que Pedro Madruga libera a región en suyo, en 1478, o seu primeiro objetivo será o derrocamento da fortaleza de Peneda. Realiza varias tentativas ata ter éxito no seu asedio final. Non se sabe a data exacta deste suceso, só que en 1479 xa non quedaba case nada da fortaleza de Peneda. E o castelo fica abandonado a súa sorte polos problemas sucesorios ata o ano 1795, xa que neste mesmo ano a chancelería de Valladolid resolve o conflicto entregándolle o castelo a Benito Fernando Correa Sotomayor, cuarto marqués de Mos, pero, aínda así, o castelo continúa na ruína. No ano 1870, Antonio Aguilar Correa, marqués de la Vega y Armijo, rehabilita o castelo e fixa nel a súa propia residencia de verán. Converte un castelo nunha palaciaga residencia de verán, restaurano, remodelano e amplíano. Durante o século XIX, desenvolveuse no castelo unha activa vida social e política, sendo visitado polo rei Alfonso XII. Partes do castelo. 1. Ponte levadiza, sobre a que se abre a muralla Porta Sur, empregada na actualidade que ainda conserva nela o escudo do Marqués de Mos. 2. Foso. Estaba excavado alrededor do castelo co fin de protexelo aos inimigos. 3. Murallas. No castelo de Sotomayor atopamos unha muralla de dobre perímetro de planta oval e irregular adaptada ao terreno que se... A primeira muralla ábrese en dúas portas, a sur e a norte. A primitiva porta principal co escudo da familia de Sotomayor e Zúñiga. A primeira muralla data do século XII e a segunda do século XV, construído por Pedro Madruga, con novidades constructivas como as troneiras. Encontrase o patio de armas e a galería de damas, obra neogótica que mira cara ao patio de armas, e residencia palaciega. O palacio, unido á torre da homenaxe, esténdese cara ao norte, ata unha segunda torre do século XV, da que se conservan os seus primitivos perfiles. É froito da reconstrucción e obras realizadas polos marqueses de la Vega de Armijo. Obras que seguiron o estilo historicista en boga na época, configurándose como un palacio neogótico. Ábrense galerías, portas e vans, con arcos oxibais cara ao exterior. No interior, construense novas escaleiras, unha capela, salóns con artesado de maneira e chimenea. De todo isto, destaca a Galería de Damas. Torre de homenaxe. Edificio principal, conserva primitiva Torre de homenaxe. De estructura rectangular, con case 150 metros cuadrados de planta e 15 metros de altura, en uns muros cun espesor. En algúns lugares, de máis de 3 metros e medio. Compónse de varias plantas, tendo entrada no primeiro andar. A sobrinha do marqués, María Viñals, foi a seguinte propietaria do castelo, a partir de 1902. Escritora, políglota e incansable na defensa das mulleres, naceu e pasou a súa vida no castelo de Sotomayor. Foi a precursora do movimento feminista en España. Realiza, xunto co seu segundo marido, o doutor Lluria, varias reformas no castelo e converte nun sanatorio. A primeira noticia do sanatorio Lluria
aparece no faro de Vigo o 8/6/1911. É unha mensaxe publicitaria que informa el tratamiento de las enfermedades de la orina y el artritismo. En el parque se encuentra un manantial de riquísima agua de reconocida virtud para el mal de piel. El sanatorio está a 6 kilómetros de la estación de Arcade, dirección Sanatorio Julia, por Arcade Sotomayor. Además, engádese que el doctor Julia, tendo en conta que por as súas obligaciones as persoas non disfrutan máis que do domingo, ha decidido establecer unha consulta todos os domingos. A noticia conclui informando que no caso de avisar con antelación ao sanatorio, se enviará un automóvil á estación de Arcade. Con esta noticia da comezo a cerrarse a historia dun proxecto que foi posible grazas a vontade dun doutor de orixe cubana e a herdanza e disponibilidade da súa esposa, María Viñalse Ferrés. Para a creación do sanatorio Enrique María tiveron que adecuar inicialmente o pabillón de invitados, que se encontraba fora do castelo. Pronto, a forte demanda de pacientes levou a cabo as reformas e a ampliación da estrutura inicial. Xa en agosto de 1911, infórmase dun servizo de restaurante para acompañantes, visitantes e persoas que vengan a consulta. E sinálase que os enfermos poden se hospedar no sanatorio por solo 10 pesetas, todo incluído. A publicidade no sanatorio, nos medios e a reputada fama do Dr. Julia fixeron que a clientela aumentase rapidamente e necesitouse un novo pabillón no sanatorio. Esta actividade durou ata que foron acusados de intrigas políticas. Perderon a súa propiedade en pública, pois en outubro de 1917, comenzando un novo período de decadencia e abandono. Finalmente foi adquirido pola Deputación de Pontevedra, que realizou novas tarefas de restauración rematadas no ano 1937. Que interesante e que maravilla de castelo, e pensar que tiñamos aquí ao noso carón e non nos damos conta da importancia de súa repercusión para a nosa historia. A vez que investigamos sobre a historia do castelo, tamén coñecemos e estudamos as súas partes, as tres etapas de reconstrucción que marcaron o seu desenvolvemento. Temos outros vídeos feitos polas nenas e nenos de quinto de primaria. Prestade moita atención, xa veredes que interesante. Agardamos que fose do vosso agrado o programa de hoxe, da Televisión Negueirós, a tele que fala coma nós, o que os que vos falamos hoxe fomos. Iria, Iago, Roi Lourenzo, Matías, José Antonio, Noa, Roi Soñera, Clara e eu, que son Manuel. Feliz semana, abur, ata o vindeiro capítulo, deica outra.